moi boas. Hoxe estamos en Ribadavia. Imos participar no campeonato provincial de cross aquí en Ourense. Primeira vez que participo nun campeonato provincial. O circuito si que o conozco porque tamén é onde se fai o campeonato galego. Son 6 km, 4 voltas. Hoxe non vou gravar durante a carreira, voulle deixar a cámara ao meu pai e que me grave un pouco el, porque imos por aquí, pois haberá que esforzarse un pouco a ver que tal sale todo. Xa ímonos cambiar, que fai un frío que pela, a cantar. Pois ata aquí o que foi o campeonato provincial de cross. En canto ao meu resultado, acabei de 17 e 17 tamén da categoría, con un tempo de 18:58 minutos. Ao final saíron 5 km en vez dos 6 anunciados, pero no cross o reloxo pérdese máis polos xiros. Finalmente conseguimos o obxectivo e fomos segundos por equipo, aínda que non grazas a min, xa que contaban os 4 primeiros e eu fun o quinto. Que frío facía, pensei que ia estar o tempo como na proba anterior, na San Martiño de Ourense, pero se chego a saber levaba guantes e camiseta térmica. De aí que non tivera boas sensacións e cando acabei de correr seguía con frío. Ademais, as zapas quedábanme pequenas e acabei con dolor de uñas nos pés. En canto a organización, o esperado sendo só o campeonato, sen avitullamento, cámaras de chamada rápida, aínda que tampouco éramos moitos, e vestiarios e duchas ao carón da meta. Recorda que podes seguirme nas redes para estar ao tanto das próximas probas nas que vou participar, e xa sabes, suscríbete e vémonos nas carreiras.